A entrada en vigor nos pasados días da reforma da Lei de Administración Local en contra da que xa se posicionara previamente a FEGAM parece dar velocidade aos problemas de financiamento e xestión de entidades locais. O alcalde de Carballedo, Julio Yebra, criticou duramente este novo marco dende o punto de vista dos servizos aos veciños. O mandatario do PP sostén que os concellos son as administracións máis próximas aos cidadáns e traslada un futuro pouco optimista para a xestión do municipio dentro dos novos parámetros. Desde logo, o papel dos concellos queda moi reducido, sobre todo nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Só se poden dedicar a sete ou oito cousas, que son o básico, o alumeado público, o acceso aos núcleos de población, a recollida de lixo, a limpeza viaria e poucas cousas máis. A perda de competencias e a sostibilidade financeira son algúns dos aspectos que máis preocupan ao goberno de Carballedo. A merma nas competencias en servizos sociais, o reforzo dos entes provinciais en detrimento dos concellos e o control económico externo sobre os mesmos foron os puntos máis rexeitados dende a Federación Galega de Municipios e Provincias, e así o sinala o mandatario de Carballedo. Antes os concellos podían realizar calquer tipo de actividade que contribuíra ao benestar da comunidade veciñal. Agora non poden facer eso. Mais, o sea, solo se poden facer se delegan as competencias, cosa que de momento pues, a lei acaba de entrar aí e non se delegou nada, entón pues, estamos limitados. É dicir, por encima estamos limitados por a lei de sostenibilidade e de racionalidade presupuestaria, que é fundamental. É dicir, calquer concello como ten que cumplir tres criterios fundamentales. A lei de sostenibilidade financiera, o sea, é dicir, os ingresos nunca poden ser maior que os gastos, a regra do gasto e, por outra parte, a morosidade. É dicir, un concello que sea moroso nun trimestre, pues realmente xa non pode acudir a ningún achega, ten que dedicarse só ao básico. Non parece aceitado, ni moito menos todo isto, porque estamos absolutamente pues, controlados, porque sin capacidade realmente de acción, solo en temas moi moi elementais, actividades, temas como actividades deportivas, actividades culturais, todo tipo de actuacións que contribuen realmente a dinamizar un pobo e a comunidade veciñal, pois de algún xeito podes facer sempre cando cumplas con os requisitos básicos que son absolutamente estritos. É dicir. O mandatario do PP ve reducida a acción política dende o Concello e di que o escaso marxe de manobra das administracións locais se podría traducir nunha carga impositiva sobre os veciños para poder prestar os mesmos servizos, unha medida que rexeita. Realmente, pues, alguna cousa mellorouse, sin dúbida, claro que se mellorou, porque, en fin, en algunhas cousas puntuales, pero, bueno, o espírito da lei, pues, eu entendo que sigue sendo, de alguma maneira, centralizar as decisións, tanto na provincia como noutros sitios. O sea, bueno, pues, eu entendo a administración local absolutamente distinta, como pasa, ademais, en outros países de Europa. É unha administración que ten uns recursos do 25% do que se ingresa, o sea, repártese unha media do 25% para as administracións locales, outro 20% para as autonomías e o 50% para o Estado. Aquí non se dá eso, que é un 12% en global, pero os pequenos concellos é un 3 ou 4%. Yebra sinalou que os veciños deben coñecer a realidade para entender os cambios na política municipal e os axustes económicos. Non no caso concreto de Carballedo, pero, bueno, máis ou menos estamos ao día no que é o con dificultades, lógicamente, pero bueno, o que é o tema de pago a proveedores, porque hai que estar. Bueno, outros teñen que estar e non están. Non, de logo, estamos, pero xa digo, con dificultades, porque hai unha serie de gastos de funcionamento que son enormes, que a veces que non se perciben, pero que existen. Uh-huh. Bueno, tema de alumeados públicos, en fin, as facturas eléctricas por concellos é algo sangrante, algo que hai que estar todos os días encima, porque senón, en fin, eso é un gasto, bueno, concretamente no concello de Carballedo non estamos gastando en facturas eléctricas 50 millóns de antigas pesetas ao ano. A pesar destas cifras, afirmou que o Concello conseguiu reducir o gasto enerxético casi nun 70% dende que se iniciaron medidas de racionalización de eficiencia e aforro.
Sen embargo, o alcalde de Carballedo sinaleu que estas medidas de aforro implicaron importantes investimentos que impediron empregar fondos noutras partidas.